A ver, ou o xornalista é un activista da transparencia ou non é xornalista. Polo menos teria que ser activista da transparencia, a non ser que quera ser o cancerbeiro ese, o gatekeeper que decían antes, non? Que nunca se soubo nas facultades de que carallo falaban, cando falaban de gatekeeper. Que era o que lle abría as portas ao poder, facía así as genuflexións, ou era o que realmente lle abría as portas ao poder cando non quería ser visto, non? Te decían que eso, a trivialidade aquela de que un ten que seleccionar e alguén ten que pechar as portas aos fluxos de comunicación. Mira ti que gran teoría da prensa, non? E da profesión xornalística.